basicamente o primeiro punto da orden do día é o pronunciamento sobre a urxencia da sesión, que ven motivado pois porque é necesario que a modificación que vamos a tratar no pleno de hoxe entre en vigor antes do 1 de xaneiro de 2022. E tendo en conta as publicacións, pois o pleno debe celebrarse hoxe. Entonces, podese proceder a votación. Pues procedemos entonces á votación da urxencia da sesión. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, xa foi dictaminado favorablemente pola Comisión Especial de Contas do día 23 de novembro de 2021. Entonces, no que consiste este acordo é na aprobación inicial do expediente de modificación orzamentaria vía crédito extraordinario de 1.535.814,36 euros para facer fronte a un investimento do proxecto de conexión de aguas fecais do polígono industrial da Madanera co saneamento de Melide, con cargo ao remanente de tesorería municipal para gastos xerais. Hai que tramitar o expediente que consiste nas publicacións e no suposto de que non se presenten reclamacións na súa contra considerarase definitivamente aprobado. Hai que dar traslado do expediente á Administración de Estado e á Comunidade Autónoma de Galicia. Eso é no que consiste este punto. Moi bons días, en todo caso. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, señora Dalia García. Gracias, alcalde. Bos días a todos e a todas. Ben, con respecto a este pleno extraordinario urxente, o Partido Popular pode estar de acordo no fondo, pero non na forma. Déixeme explicarme. Imos a facer unha serie de puntualizacións que a noso xuicio son importantes. Lendo a proposta e a memoria da alcaldía na que se base este pleno, pois certamente non ten desperdicio. Paso a ler tan só o principio. Logo de ver que no Concello de Melide converteuse nunha constante durante moitos anos a problemática dos vertidos industriais no polígono industrial da Madanela, que, sen dúbida ningunha, está a ocasionar graves prexuicios de carácter medioambiental, entre outros, dada a continuidade dos vertidos ao río Furelos procedentes do dito polígono industrial, sendo un feito relevante a contaminación que está a soportar o principal leito fluvial da vila. Ben, este primeiro párrafo é o introductorio e, ao noso xuicio, obvia certos antecedentes que obran neste Concello e que é necesario que recordemos e, por suposto, que queden recollidos en acta, porque aquí parece que vimos por primeira vez a facer unha modificación orzamentaria vía crédito extraordinario, e esta xa é a segunda. E xa temos tomado outro acordo relativo a isto. E desto hai xa 12 meses. Entón, creemos que é importante recordarlle aos melidenses de onde ven este expediente. Non sei se esqueceron vostedes poñelo na proposta, na memoria, ou se elude mencionar certas cousas. Porque vostedes teñen en riba da mesa o proxecto de Augas de Galicia dende setembro do ano 20, inda que a execución, chegou a este Concello en decembro. O Partido Popular encargouse, como teño dito xa neste pleno e este grupo ten reivindicado, de xestionar os permisos sectoriais, pedirlle a Augas de Galicia que fixera o proxecto. En definitiva, atopar a solución técnica que non lle custase un peso, vamos a actualizarnos, €1 aos melidenses. Xusto hai un ano, que non o pon na proposta, pero, como digo, convén recordalo, falta un día, sería mañá, é inhábil e, polo tanto, non se poden celebrar plenos, salvo unha causa excepcional. O 27 de novembro do ano 2020, recordarán vostedes
que trouxeronnos a primeira modificación vía extraordinaria do remanente para liberar daquela 1.452.000 euros. 12 meses despois, volvemos a este pleno a provisionar 1,5. Ben, sería bon que isto quedara recollido e tamén contextualizar as decisións deste goberno que, ao meu parecer, levan 12 meses sen poñer coto a esta situación. Pero sigamos recordando, nese mesmo pleno tomamos outro acordo e tomámoslo por unanimidade, quero dicir, é certo que discernimos en moitas cuestións, debatímolas, é aquí onde temos que debatilas, pero, sen dúbida algunha, nas cuestións importantes o Partido Popular non vai a dar as costas a Melide. Non a vostedes, a Melide, quero que quede claro. Pois, como dicía, nese mesmo pleno aprobamos a solicitude de subvención á Xunta de Galicia e á Diputación da Coruña para a execución das obras de conexión das augas fecais do polígono industrial da Madanela co saneamento de Melide. Como digo, por unanimidade. Saben vostedes o que nos contestou a Diputación da Coruña frente a unha petición de información respecto a como iba o convenio que este Concello lle tería que pedir, porque así o establecimos en pleno, para a financiación do terzo da conexión deste proxecto? Paso a ler, do Gabinete da Presidencia, por certo. Despois de moitísimos meses, pero vamos, eso xa o vamos a deixar para outra cuestión que non é competencia deste Concello. Infórmase que o 5 de decembro do ano 20 recibiuse a través do Rexistro Xeral da Diputación un oficio da Alcaldía de Melide co traslado do acordo plenario municipal para a tramitación dunha subvención nominativa. Non obstante, na Diputación non se recibiu a documentación necesaria para iniciar o procedemento de concesión dunha subvención nominativa dirixida a concellos. Achegamos PDF coas instruccións. Bueno, obvio decir os comentarios que me facían desde o Gabinete da Presidencia respecto á tramitación da subvención nominativa que este Concello limitouse a enviar o acordo plenario e adiós moi buenas. Como sabedes, a Xunta de Galicia e eu mesma neste pleno xunto co meu grupo asegurou o terzo. Asegurou no ano 20, no ano 21 e asegurará no ano 22. Non poña vostede caras, señor concelleiro, que isto está na hemeroteca e podemos debater sobre os puntos de vista, pero isto é real. Eu teño o correo. Polo tanto, eu preguntei como estaba o convenio e non hai convenio. Solo basta mirar os puntos do pleno da Deputación da Coruña. Ben, a Xunta de Galicia ten asegurado o terzo que neste momento pode ser ampliable, porque aínda non se ten xestionado por parte deste Concello as cuestións que son necesarias para asinar o convenio. Entón, nos preguntámonos que fixeron vostedes este ano. Dende que provisionamos 1,4 millóns, volvemos xusto un ano despois, teñen vostedes puntería, permítanme esta brincadeira, a volver a provisionar 1,5 millóns de euros. Teñen o proxecto de Augas de Galicia en riba da mesa. O informe da interventora pon que hai que executar en 8 meses porque no ano 23 non sabemos o que vai a pasar cas regras fiscais e o normal é que se suspendan. Entón, permítanos que isto nos faga sospeitar porque trae isto a pleno se temos un pleno ordinario a semana que ven. E, por outra banda, se tiñan pensado orzamentar un crédito extraordinario, por que imos tan enriba da data para xustificar o mismo calcado? Isto é calcado, só cambia a cantidade en 100.000 euros, en pouco máis de 100.000 euros, que o ano pasado. Miren vostedes, o Partido Popular, como dixen ao principio, pode non estar de acordo na forma,
pode pedirlles explicacións de por que sigue isto parado, despois de tanto que lle deron voltas no ano 20 sobre si depuradora sí, depuradora non, e aquel pleno pantomima de maio do ano 20. Bueno, o noso voto será a favor, pero queremos que quede reflectido na acta deste pleno os antecedentes, porque, de outra maneira, parece que vostedes traen isto a aprobación tábula rasa, é dicir, que non hai antecedente ningún. E parece que ven detrás, fainos sospeitar, que as cousas non van ben de todo, como vostedes queren decir, porque quizáis teñen que mandar este acordo a algún sitio. Yo piden de algún sitio. Non o sei, tal vez o xuzgado, non o sei. Bueno, para esta primeira ronda, non intentando ser breve e concisos, isto é a nosa posición, é a mesma do ano pasado e recomendámoslle que, por favor, liciten de unha vez a obra e non lle den máis voltas ao asunto, porque tal como obra no expediente, o proxecto de Augas de Galicia ten todos os permisos e está enriba da mesa dende hai un ano. Nada máis. Moitas gracias, señora portavoz. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obrero Español, señor Prado. Bos días a todos. Empezo recoñecendo o meu error. Eu prevía que iba a ser un pleno rápido, equivoqueime. E tamén empezo dicindo, como outras veces a miña intervención, cando digo que a miña sorpresa sempre se desborda, que a portavoz do Partido Popular. E digo que a portavoz do Partido Popular como portavoz, porque penso que hai moitos membros do seu grupo que creo que non pensan igual que ela. Sinceramente, teño que dicir, máis para que coste en ata. Falaba de pasividade durante un ano. O sea, quen estivo no goberno desde o ano 2011 fala de pasividade durante un ano para resolver un problema que levamos desde o ano 2005 soportando en Melide. O sea, durante 8 anos non fixeron absolutamente nada para resolver un problema e nos acúsanos de 12 meses de pasividade. É real. É real, costará en ata, costará na grabación. Eu, de verdade, o meu asombro é increíble. Falaba de que recibimos o 29 de decembro o proxecto definitivo de execución, un día despois dos Santos Inocentes. E depois de estar moitos meses reclamando que nos lo mandan de xeito inmediato para poder facer a operación que se fixemos. Recalco, tamén para que coste en alta. Un día despois dos Santos Inocentes e depois de estar meses requerindo que nos lo mandan. Por certo, este proxecto, que hoxe esgrime aquí como unha bandeira dunha vitoria enorme, foi anunciado polo Partido Popular no ano 2011, que se iba a redactar un proxecto para reconducir as augas, proxecto que desde o ano 2011 non se redactou e non se fixo absolutamente nada, e solamente cando entrou este goberno aquí, e depois dun vertido lamentable o 12 de julio de 2019, é cando Augas de Galicia se puxo maus á obra, depois de estarlos presionando durante meses para redactar este proxecto. O sea, proxecto anunciado polo Partido Popular, e para que coste en ata e que o sepa Melide, no ano 2011, a bombo e platillo, que non se fixo nada durante 8 anos, e solamente se moveu cando este goberno, e depois de uns vertidos calamitosos, se empezaron a mover. E nos acusanos de pasividade. Maior desvergüenza política é imposible. E non me vou contener xa para a segunda intervención. Fala de que en 12 meses xa tiñamos que ter resolto este problema. O que eles non resolveron, moito quere que non... Bueno, moito, falamos desde o 2005, os anos que gobernou o Partido Popular non o resolveu, quen aprobou a ampliación do parque empresarial, quen fixo todo no parque empresarial, joder, a Xunta de Galicia, e non resolveron absolutamente nada. O sea, que isto non é destos 12 meses, O problema do parque empresarial non é 12 meses, é de moito antes. Levades gobernando en todas as instancias tempo e tempo e tempo. Por certo, na Xunta de Galicia, na Diputación gobernastes e gobernastes aquí. O sea, tivestes unha construcción estrelar idónea para resolver este problema, pois desde o ano 2005, imagínate cantas veces, e non o resolvistes. E nós, de recalco, en 12 meses fomos pasivos. Precisamente en 12 meses, donde o único que levamos atopado este goberno, e non este goberno, Melide leva atopado a trancos en todos os departamentos da Xunta, en Augas de Galicia, en Xestur, cando intentamos coller a parcela, en Medio Ambiente. O sea, a Xunta de Galicia, e hai que dicilo claramente, e acabar xa con ese buenismo,
Hai que decilo. O único que leva poñendo de paus nas rodas para resolver este problema en todos os departamentos é que non foi capaz de resolverlo, nin en 8 anos, nin os anos anteriores, di que nós o temos que resolver en 12 meses, depois de ter unha institución como a Xunta de Galicia torpedeando todas as líneas de actuación deste goberno. 12 meses de pasividade. Eu tamén acabo aquí a miña primeira intervención. Moitas gracias, señor Prado. Ten a palabra o portavoz de Adiante Benlide, señor Iglesias. Bos días. Este pleno extraordinario, que tiña que ser un pleno e hai que dicilo, de mero trámite e é burocrático, o Partido Popular, como sempre, e a súa portavoz queren facer un espectáculo. E, polo tanto, xa comenzamos con incoherencias e con mentiras ao pobo de Melide. E vou dicir por qué. E dixen que tiña que ser un trámite porque di que en 12 meses, como non se fixeron nada, hai que dicir tamén, e por utilizar os números 12, en 12 anos o Partido Popular non fixo absolutamente nada por arreglar os problemas de Melide. E vou dicir outra cousa. O convenio que o Partido Popular di que propón un tercio, digo que é unha tomadura de pelo para o pobo de Melide. Por que discriminades a Melide con respecto a outros concellos? Porque no Consello da Xunta dos xoves, non deste xoves, da semana pasada, aproba unha licitación de 12,2 millóns de euros para o Concello de Foz? Porque o Concello do Pino aproban unha inversión subvencionada íntegramente pola Xunta de Galicia de 2,1 millóns de euros? Porque a Xunta de Galicia aproba as obras de melloras no saneamento de Cee e Corcobión, entre outras cousas, onde como mínimo subvencionan o 80%? Esas son as cuestións que hai que aclarar. Este goberno, para solucionar este problema que nos veu herdado, pon íntegramente o custo encima da mesa para solucionarlo. Un proxecto, por certo, elaborado si por Augas de Galicia. E non vou meternos a trancos que son evidentes e se aclarará en que situación está agora ese proxecto. Pero o importante é porque os melidenses teñen que invertir de cartos públicos do Concello 1,5 millóns de euros cando outros concellos se libran de ter gastos propios para este tipo de actuacións. Eu síntome discriminado pola Xunta de Galicia e polo Partido Popular. Por lo tanto, eso creo que é realmente o importante. E, por lo tanto, esta é a miña primeira intervención. Moitas gracias, señor Iglesias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, señora Dalia García. Gracias, alcalde. Ben, bueno, eu... Isto parece a batalla de David contra Goliat, non? Pero eu repito, as actas, os convenios e a historia plenaria deste Concello está aí. E, polo tanto, non sei por que cada vez que se dirixe a min o señor portavoz de Adiante Melide di que minte. E despois me vou explicar máis. Ben, por partes. Permítese ao señor Prado calificar como se sinten os meus concelleiros. Mire vostede, ocúpese dos seus, que creo que bastante ten. E ten bastante menos ca nós. E creo que nun futuro, ao mellor, esa autoritas da que fala están entredito. Dígolle polo que está pasando no seu partido a nivel provincial. Entón, dos meus, fago o favor de non calificar, porque aquí vimos a expresar a nosa vontade, que é a vontade e a postura que defendemos con coherencia. Por lo tanto, non lle vou dedicar ningún segundo máis a clarificarlle iso. Ben,
Eu entendo que teñan que buscar as puntillas para defenderse e para decir que o de sempre, o que fai adiante Melide e o PSOE gobernando neste Concello. A culpa sempre é do PP. Pero mira, eu recomendoilles unha cousa, xa que estamos aquí e que nos vamos a ver máis estes días, non? Poñan xa unha pancarta aí na fachada do Concello, no Pazo Consistorial, e digan todo o que vai mal neste Concello é culpa do Partido Popular. Miren, vostedes, lles tocou gobernar para bon e para o malo. E, polo tanto, non recriminen estar aquí nun pleno máis de 10 minutos, porque estaremos o que teñamos que estar. Ou acaso non lle pagan os melidenses para iso? Ou acaso este non é un tema o suficientemente importante para discutilo, debatilo e darlle as voltas e reviravoltas que faga falta? Aquí non hai ánimo ningún de poñer paus nas rodas por parte do Partido Popular. E xa anunciei o meu voto. O voto do meu grupo vai a ser a favor, pero non estamos de acordo nas formas, que son continuamente desleais. Señor Prado, quen é desleal que a Xunta de Galicia este Concello? Porque decir que Augas de Galicia, e tamén vai para o portavoz adiante Melide e, polo tanto, para o goberno municipal, decir que Augas de Galicia é desleal e a Xunta de Galicia é desleal con este Concello. Bueno, cando vostedes teñen convenios nominativos xestionados na miña época e dos que se están beneficiando, como o saneamento da Santa María, como o proxecto de Augas de Galicia, como o proxecto do río Furelos, de verdad, e o asesoramento que lle prestan, terán que vostedes pedir, eu instolles a que pidan o mesmo trato na Diputación da Coruña. Eu ainda non vin nin un só euro conveniado para este Concello. Entón, falamos do convenio de Medio Ambiente da Xunta de Galicia. E vostede di, señor Igrexas, que se sinte discriminado. Bueno, discriminado. Dígalle de verdade aos melidenses para que son eses convenios. Melide ten unha edar municipal que foi financiada íntegramente pola Xunta de Galicia, con 7 millóns de euros. A Augas de Galicia vai a xestionar e está xestionando o mantemento da depuradora municipal, que a canalización das augas do polígono industrial os melidenses non terán que pagar un euro. Polo tanto, non faga demagoxia. Non faga demagoxia e non fale da depuradora municipal do Pino. Por poñer un exemplo, que está en diario con iso na boca. Eu entendo que é moi fácil pois criticar, dicir que yo tamén quero, pero, bueno, da forma que vostedes piden os convenios, xa me dirán, un goberno amigo, señor Prado, dime o gabinete da presidencia de don Valentín, dime que nin siquiera se dignaron a pedirlle o convenio nominativo. Entón, resulta que a Xunta de Galicia lles pon en bandexa o convenio e ainda por enriba lle tiran a ela das orellas. Bueno, de verdad, eu deshonesto creo que está sendo este bipartito. E por puntualizar, os 12 anos, os 12 meses, imos ver. Na legislatura 2011-2015 se fixo a rede separativa do polígono industrial. E na legislatura 2015-2019, señor Prado, non confunda os veciños e veciñas de Melide, porque está licitado na plataforma de contratos que lle convido a que visite, é dicir, non estou facendo ningunha alusión a cousas que non se poidan comprobar. Está en 2017 a primeira licitación neste Concello que quedou deserta para ese proxecto. En decembro do ano 18 xa adxudicou por primeira vez o proxecto que teñen vostedes en riba da mesa. E vamos a contextualizar, durante o ano 20, os técnicos do proxecto non puideron vir a medir as cotas por culpa do COVID e por culpa das cuestións medioambientais que vostedes saberá que ten que ter unhas cuestións meteorolóxicas que influyen neste proxecto. Polo tanto, non confunda, non diga que o PP non fixo nada, porque se vostedes teñen a solución en riba da mesa, non é máis que porque este partido traballou para tela. Porque se cansaron o primeiro ano de legislatura de decir que depuradora, depuradora, depuradora,
e, aínda que non é o tema deste pleno, sí que ven imbricado e vinculado. E despois o señor alcalde tuvo que reconocer hai un ano que tiña que ir pola solución técnica. Polo tanto, non eludan vostedes a súa responsabilidade, que é gobernar. E teñan todo encima da mesa para executar as cuestións. Se é un asunto de trámite, señor Iglesias, non debe ser tanto de trámite cando ten que repetir a xogada este mismo ano, como lle dixen antes. Esta proposta é a mesma, cambiada os números este ano. Viremos tamén no ano 22, cambiar os números. Pois seguro. Oxalá me equivoque, tamén lle lo digo. Polo tanto, como teñen vostedes moita prisa e non lles gusta escoitar as verdades, pois reitero, o voto do Partido Popular será a favor do remanente, poñendo enriba da mesa o traballo de cooperación da Xunta de Galicia. Non podemos decir o mismo da Deputación. Pero non neste caso porque non queira axudar, sino porque lle faltan os documentos. E está, a fonte directa é a Presidencia. Eu convídolles a que sean institucionalmente respetuosos con os gobernos, sea do color que sea, e que pidan para a Melide. Con esa política de, desde o meu punto, infantilismo, yo soy el bueno y la Xunta es la mala, eu creo que Melide non gana. Pero bueno, vostedes verán. Entendo que rematou vostede. Moitas gracias por a súa intervención. Sí, señor Prado, portavoz do Partido Socialista Obreiro Español, ten vostede a palabra. Moitas gracias. Ten razón que Melide non gana. Melide non gana. Co goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia, co goberno do Partido Popular en Melide, tamén cando estaba na Deputación non gana. En eso ten razón. Falabas de David e Goliat. Quen é David e Goliat? O Concello supoño que será David e a Xunta de Goliat. Supoño que te referías a eso, ou era deste goberno con ese grupo da oposición ao calle reconocemos todos os dereitos vir aquí a falar e opinar de todo o que queira. Isto non se trata de que nos discutamos a calidade democrática e o vosso dereito aquí a facer un pleno non en 5 minutos, senón facelo en 5 horas. Non se trata de eso. Se trata de que un tema tan grave, tan importante e as cousas están tan claras que prácticamente sería innecesario non debatir deste tema. Eso é o que nos estamos referindo. Non do dereito democrático a estar aquí o tempo que seña necesario. A iso nos estamos referindo. É un tema tan claro e coñécese tanto a verdad que chegar a manipular a información como estás facendo ti, Dalia, e recalco unha vez máis ti, porque creo que hai membros do teu grupo municipal que non estarían de acordo co que estás dicindo. Porque coñecen a verdad igual que a coñecemos todos os melidenses. Falabas de David e Goliat. Sí. A Xunta único está bloqueando. Bloquea Xestur, cando intentamos expropiar a parcela e non nos dá ningunha opción e nos obliga a meternos en vericuetos administrativos que nos alargan o procedimento. Xestur, para que conste nada. Bloqueo Augas de Galicia, porque sí, no ano 2011 anunciaron algo, diste que o licitaron no ano 2018. Home, do ano 2011 ao ano 2018 volvelo a licitar e o COVID impediulles facer as catas. Non é certo, sabes ti que non é certo. Empezaron a facer o proxecto realmente, decididamente, despois do 12 de julio do ano 2019, cando houve un vertido absolutamente exagerado. 2 días despois de que este goberno tomara posesión. Aí, cando Augas de Galicia se tomou en serio, o problema este é redactar o proxecto. Por certo, porque non estabades vos. E xa lles caía a cara de vergonza. Falas ti do proxecto de Santa María. A ver, claro, vamos a ver, desde o ano 2012, Melide leva pagado á Xunta de Galicia a través do canon e do coeficiente de abertura 1,5 millón de euros, que gastedes 120.000 euros en arreglar un problema de saneamento de Santa María, non é moito. 1,5 millón de euros desde o ano 2012 levan pagados os melidenses a Augas de Galicia, á Xunta. E as inversións son ínfimas en relación ao que levamos pagado. Falabas do proxecto do río Furelos. Bueno, pues nada, abrimos outro camiño de análisis. O sea, recibistes o río Furelos con calidade de auga boa, fostes vos, despois de varios anos con calidade de auga insuficiente que non permitía o baño, e presumides de que se redactou un proxecto para arreglar o problema do río Furelos precisamente cando estaba este goberno e porque estábamos constantemente chamando a Augas de Galicia
de que ese proxecto que anunciastes no ano 2019, en campaña electoral, de que se iba a redactar un proxecto, acórdome perfectamente, un estudio pola parte da Universidade de Santiago, técnicos, para redactar un proxecto. Fixeste los 6 meses antes da campaña electoral. Claro, o proxecto terá non lo quedara, non, só faltaba, porque vos fostes do goberno. Un gran logro, un gran logro. Calidade boa, suficiente, da parada fluvial. Despois de varios anos a deixares en insuficiente e vendedes como un gran logro que se nos entregou a este goberno un proxecto. Por certo, tamén a base de requerilo, porque xa se nos estaba botando un tempo encima. Realmente, presumides de algo que non ten nin lógica, nin explicación. E volvo a recalcar, e volvo a facelo para que coste nada. O único que estamos recibindo por parte da Xunta de Galicia son atrancos, problemas, e ningunha solución. E ten razón Xosé, explicou ben, non vou incidir moito máis. Sentímonos agraviados, sentímonos menospreciados, porque sabedes o problema desde fai moito tempo e non fixestes nada para resolvelo. E pedides que este goberno o resolva o que vos non resolvestes en anos, en 12 meses. Pois digo aquí, e digo consciente, ti sabes que compartimos, eu desde a oposición e ti desde a alcaldía, debate sobre este asunto, sobre o saneamento. Este goberno está facendo un esforzo que non fixo ningún para resolver este problema. Sobre todo o teu. Está facendo máis esforzo que nadie. Estáse tomando máis en serio que nadie este problema. Luchamos contra Goliat, cos medios que temos, pero poñemos toda a carne no asador para resolver un problema grave que nós non provocamos. E vamos a facer todo o posible para resolvelo. Hasta onde nos deixa a Xunta. Evidentemente, hasta onde nos deixa a Xunta. Igual que este e outros problemas. Pero o problema do saneamento en Melide, ti sabes que é un problema crónico, é un problema grave, e levamos feito máis para poder liberar os nosos cauces fluviales de vertidos, moito máis do que fixeches ti en 8 anos. Moito máis. Cambiando o sistema de control, cambiando o sistema de mantenemento, reforzando todos os controles, para que os nosos vertidos fecales non cheguen aos nosos cauces. Sabemos que ainda vai seguir pasando, porque é imposible, cando chove moito, poderlo resolver. Pero cando seña menester, enseñaremos todas as actuacións que estamos facendo para intentar resolver un problema gravísimo. Dende logo, o que non contamos con vos para resolver absolutamente nada. Más alá de mentiras, engaños e terxiversacións. Nos vamos a votar a favor deste punto. Moitas gracias, señor Prado. Ten a palabra o señor Iglesias, portavoz de Adiante Melide. Bueno, sobre todo, voume reafirmar na miña primeira intervención todo o que dixen palabra por palabra. E entendo que, claro, tes que xustificar, tes que ladear, é dicir, non podes, claro, decir que a Xunta nos discrimina, porque, claro, é do mesmo Partido Popular, e nos discrimina. O pobo de Melide estálle tomando o pelo. Por que? Digo, a semana pasada aprobaron un proxecto de 12,2 millóns de euros onde van a facer colectores, sistema de saneamento, bombeos, etc. Moi parecido ao tema de Melide. Moi parecido. E financiano íntegramente a Xunta de Galicia. Porque a Melide non. Corcubión, o mesmo, porque a Melide non. É dicir, está despedindo responsabilidades a outras administracións que non teñen competencias nesas administracións. A Deputación sabes perfectamente que non cofinancia que a Xunta de Galicia eso. E a Xunta de Galicia sí faino con concellos, pero Melide non. Eso que mo expliquen, E sigo dicindo, o Concello de Melide ten encima da mesa e aprobado, e vamos a aprobar hoxe, 1,5 millóns de euros. Se a Xunta non o quere facer, vai non facer Melide, que o sepa todos os melidenses. E estamos convencidos que este proxecto hai que quitar adiante para solucionar un grave problema medioambiental que está encima da mesa. E os recursos, desgraciadamente, que tiñan que vir de onde teñen que vir, vamos a poñelos dende este goberno. E volvo a repetir, e creo que os melidenses teñen que telo claro, este Concello responde e hai outra administración que non responde. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Iglesias.
vou rematar cas intervencións facendo unha serie de comentarios e sin crispación, porque a veces acusan a un de ter un tono excesivamente elevado e despois vexo que, bueno, que alguén sigue o meu exemplo, desgraciadamente. Vamos a ver, aquí hai unha serie de cuestións que están claras. Este polígono naceu sin depuradora. Iso é unha obviedade. Produciuse unha segunda ampliación e produciuse tamén sin depuradora. Hasta aí, todo normal. Entendo que nese período de tempo habría gobernos sucesivos, distintos, diferentes. E chegamos, curiosamente, ao ano 19 sin ter resolto nada de nada con respecto á depuración das augas de saneamento. Nada de nada. Nada de nada e nada de nada. Pero non só eso. Desde o punto de vista administrativo, que fixeron unha serie de actuacións, estamos mirando e sacaremos cando teñamos que sacar, que non se deu, curiosamente, ningún expediente de reposición de legalidade, non houve ningún expediente que se incoase sancionador, non hai nada, ou polo menos eu pedí unha certificación que así o acredita. Di vostede, por outra parte, que nós nos adherimos ao seu proxecto, o proxecto do Partido Popular, entendo. Claro, adherímonos a eso, porque nós si pedimos unha oferta para facer unha depuradora, sin ningún tipo de axuda, que se iba a 6 millóns de euros máis IVA, máis unhos gastos de explotación de 350.000 euros. Cuestión non asumible por este Concello. Por eso, nos fomos a unha cuestión de bombeo. Bien, apareceu o proxecto en xullo do ano 19. E era un proxecto provisional. Entón, tuvemos que pedir que se fixera o proxecto definitivo, que apareceu, efectivamente, como dixo o señor Prado, apareceu despois do Día de Santos Inocentes. Bien. Entonces aparece ese proxecto. A partir dese proxecto, non desconocerá vostede que a estación de bombeo do proxecto está encima de un solar que non é propiedade do Concello. Se non o sabe, pois digo eu. Entonces, non foi moito tempo en con relación a Sestur, mandáronnos unha comunicación dicindo se os solares de referencia tiñan iniciado a actividade, porque foran comprados no seu día con unha bonificación para ter unha actividade 2 anos despois. Nós mandamos, eu solicitei un acta notarial, sabe, para que se presentase nas parcelas e dixese se había algún tipo de actividade. Según di a acta en cuestión, feita pola notaria de Melide, non había ninguna actividade. Entón, como non había ninguna actividade e se comprara con esa bonificación, entendimos que nós poderíamos comprala, posto que, para o proxecto de que foi comprada, non se utilizou. Por lo tanto, nós dixemos que a podíamos comprar. Desde Sestur contestóusenos que non. E por que non utilizábamos unha parcela que estaba xustamente enfrente, que era propiedade do Concello? Contéstasemos desde Auga de Galicia que por hidráulica que non podía ser ali, que tiña que ser donde estaba diseñada. E con isto estou dicindo porque hai determinados atrancos, se usted fala de 12 meses, como se estuviéramos tocándonos os pés. Non, mire usted, mire. Xa temos feito o plan de infraestructuras que está en fomento, sabe? Despois, tense que aprobar inicialmente no pleno. Despois, ten que haber unha exposición de 2 meses. Se non lle importa, ahora deixeme falar que eu estuve absolutamente calado cando falou vostede, inda que 90% das cousas que vostede dixo non estuve de acordo. Pero, bueno, é a súa opinión. Depois ten que ter unha exposición de 2 meses. Depois ten que haber un proceso de exposición por unha cuestión de interés público. A mí pareceme ben que a usted lle faga gracia, a mí non me fai ninguna gracia. A usted falle gracia e despois trufa a súa historia trufa con cousas como goberno de PSOE e adiante Melide deshonesto. Despois falamos de piel fina e piel dura. Bien, en calquer caso, que aquí, en este polígono, houbo que dar licencias para depurar as súas propias augas.
houve que dar ese tipo de licencia. Por que? Porque non había ninguna infraestructura que garantizase eso. Desde a propia Augas de Galicia, eu fun pedir unha axuda. E, bueno, levei comigo a outra persona, porque en seus casos é sempre ben levar a outra persona. Bueno, é iso que para que non nos iban a axudar desde Augas de Galicia a este proxecto. Teño a documentación, pode haber cando queira. Bien, sin embargo, a conselleira do ramo tuvo o peito de decir que Melide era un exemplo de mala xestión de saneamento. Olé. Por unha parte me te axuda, e por outra parte dixe que eres un exemplo de mala xestión. Olé. Moi bien. Bueno, en calquera caso, mire, eu lamento que usted leve tan malas críticas. Lamento. Pero iso é o seu problema. A medida que vaya pasando máis tempo política, terá máis callo e levará as cousas mellor. En calquer caso, e para rematar a miña intervención, e para rematar este pleno, eu fago as alusións que estimo... Pero a quen? A que se refiere vostede con alusións persoais? Eu dixen que a señora Etel dixo no medio de comunicación dixo que era un exemplo de mala xestión de saneamento, Melide. Iso está aí e está recollido. Por lo tanto, non é ninguna alusión personal. Bueno, non teño ni idea a que se refería vostede. Mire, en calquer caso, como di? Señora, eu estou intervindo do mesmo xeito que interveu vostede na primeira parte, como interveu vostede na primeira parte, tamén foi un monólogo, non sei se dá conta. Isto non é outro tipo de concello. Bueno, estou dicindo que claro que é un monólogo, é unha intervención do mesmo modo que foi a súa. Encántame o seu bon talante e esa risa para os demais e tan seria cando fala vostede, non? É dicir, minimiza as intervencións dos demais e quere poñer as súas como se foran la leche, cando son normalitas. Ben, en calquera caso, voulle agradecer o voto a favor e eu sempre agradezco que sella un tercio se firme un convenio cando se poida e cando teñamos a documentación para poder facelo. E os 12 meses garantízolle que estarían moi recortados se, desgraciadamente, o proxecto non estuvera nunha parcela que non é de titularidade pública. Por lo tanto, moitas gracias polo seu voto a favor, moitas gracias por seguir mantendo a palabra na cofinanciación. Señores, procedemos á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade.